Non estivemos na liña de continuidade de xogo de outros partidos, aínda así, bueno, un pouco que o que se repite, a sensación maior que teño que con moi pouco ou con pouco fanos gol. Nos creo que temos que facer demasiadas cousas ou estamos a facer demasiadas cousas para conseguir anotar e pola contra, non sei, o partido creo que estaba, xa chego, sin ser o noso mellor partido, ni moito menos, tiñamos a sensación de que tampouco estábamos moito peor que o Ourense Club de Fútbol, e sin embargo, por dúas accións aisladas, en dúas accións de balón parado, pois non a supemos defender, ou acertaron eles, puxéronse con ventaxe, a expulsión fainos arriesgar máis aínda, salimos con Hugo e con Cava arriba, deixamos tres dentro, sabendo que nos expuñamos, pero bueno, o equipo estaba, eu creo que nese punto que, bueno, recuperar esa enerxía, e recibimos o terceiro. Falta de atención, error noso, que bueno, que nós non podemos cometer, creo que é onde temos que centrarnos. O primeiro, sobre todo, recuperar o ánimo do vestuario, porque estábamos jodidos e así vai ser máis complicado. Así que o martes temos outro partido e é un pouco no que nos temos que centrar. Felicitar ao rival, que leva 3 puntos, e nós a seguir loitando e mellorando, porque así non existe competición.